Hoxe, 20 de novembro, celébrase en todo o mundo o Día Universal da Infancia, que cada ano lembranos a firma da Convención dos Dereitos do Neno, que é un tratado internacional das Nacións Unidas, asinado en 1989 e composto por un conxunto de normas para a protección da infancia e os dereitos do neno, e que obriga a todos os Estados membros a cumprilas, entre eles España. Por este motivo, os nenos e nenas do Colexio Público de Obolo reunímonos hoxe no Concello diante do noso alcalde para manifestar a necesidade de recoñecer os nosos dereitos e tomar conciencia que malia avanzar moito, aínda hai millóns de nenos e nenas que non poden gozar plenamente dos seus dereitos, dependendo do lugar no que viven. E por isto, poñemos de manifesto o seguinte: todos os nenos e nenas temos dereito á familia, porque nos protege, nos axuda, nos alimenta, nos fai pasar bons momentos, en definitiva, fámonos felices. Dereito á sanidade, porque nos coida cando estamos doentes e alarga a nosa esperanza de vida. Dereito á educación, porque fai que sexamos independentes e útiles no futuro. Dereito á identidade, xa que todos os nenos temos dereito a saber quen somos e onde vimos. Tamén nos facilita a convivencia e nos axuda a ser máis tolerantes e respetuosos con outras culturas. Dereito á igualdade. Todos temos os mesmos dereitos e a oportunidade se fixamos nos sésemos e se importar onde veamos. Dereito á protección, que debemos de recibir na casa da nosa familia, na nosa localidade, comunidade ou país. Dereito á alimentación, porque todos os nenos e nenas temos que comer polo menos 3 veces ao día con unha alimentación xa e equilibrada. Dereito ao xogo, xa que como nenos e nenas que somos, para nós é moi importante. Pero non só temos dereitos, tamén temos uns deberes que cumprir, que son respetar a todas as persoas, leis, institucións, culturas e o medio ambiente, e manter o patrimonio histórico e cultural, e sen esquecernos de facer as tarefas do cole. En definitiva, co recoñecemento de todos estes dereitos e deberes, queremos un pouco, e por lo que non dicilo, o mundo inteiro, coa visión e participación non só dos maiores, senón dos nenos e nenas tamén. Por iso, hoxe, queremos aproveitar para exercer un dos nosos dereitos, ser escoitados, porque todos os nenos temos voz. Pedimos, pois, aos adultos que nos rodean, en especial ao noso concello, que nos escoitedes, porque temos dereito a expresar a nosa opinión, e a que esta se teña en conta. Aínda que sexamos nenos, podedes confiar en nós, xa que desde hoxe comprometémonos a pensar, participar e propoñer ideas para o benestar da infancia no noso municipio e mellorar así a sociedade na que vivimos. Vostedes, pola vosa banda, deberíades axudarnos a difundir as nosas iniciativas e propostas para que máis persoas escoiten a nosa voz e así outros nenos e nenas se animen a participar para construir un mundo mellor e para que toda a sociedade coñezca nosas propostas sexan tidas en conta polas institucións que nos representan na nosa localidade e podan levarse a cabo na medida do posible. Os alumnos e alumnas do Colexio de Obolo solicitamos un espazo no consistorio no que podemos ser escoitados. Grazas pola vosa atención. Moi ben. Bueno, eu estou totalmente de acordo con que lestes. Co que lestes eu estou totalmente de acordo. Respecto ao que dice aquí no... Eu digo diante dos mestres que vos, cando queirades ir ao Concello a expoñer calquera cousa, a pedirnos calquera cousa, eu encantado da vida vou a recibir. Despois darvos a dispoñir aquí e, por suposto, que o Concello non é da corporación, é vosso. O Concello é vosso, dos pais e de toda a xente que residimos aquí no Concello.
Eles